O Folión de Carros quere implicar máis os negocios da vila na gran festa. Para iso, o colectivo que encabeza o impulso deste evento buscou a colaboración da Asociación de Comerciantes e Empresarios de Chantada. A idea é acondicionar e decorar os establecementos con motivos ambientados nas temáticas do Folión. Como viñamos facendo anteriormente nos outros anos, pedimos a colaboración de toda a población para vestirnos de carroceiros, como xa viñamos facendo anteriores anos, pero ademais este ano contamos ca colaboración da Asociación de Empresarios para que dunha maneira ou doutra os escaparates ese día estean adornados de temática do folión. A parte de ca Asociación de Empresarios, pois tamén pedimos que a zona do recorrido a ver se a xente podría decorar os balcóns. De feito, este ano o recorrido cambia, vai por a calle Mariano Cedrón, antigua Luciano Trabadelo, creo que é. Pois pedimos a colaboración de, pois, que sei, calquera tipo de cousa antiga, algunha decoración, tipo algún xugo, tanto na fachada, nos balcóns, nas ventanas, ou no que podan colaborar. É unha cousa bastante doada, porque, bueno, quen máis e quen menos pode tirar de algunha idea, non? Sí. Para decorar eso as fachadas, e despois o tema de vestirse tamén é moi doado, aparte as noites veñen moi frescas. Sí, eso sí, nada, moi doado. De feito, xa temos subida nas redes sociais un folleto cas cousas que suelen poñer, pois as mulleres falda, mandilón, camisa blanca, unha toquilla, pañoleta, e os homes o de sempre, o pantalón, unha camisa blanca e chaleco e boina. Os chantadinos colaboran co Folión, pero unha serie de accións queren apuntalar máis se cabe esta festa de interese turístico e facela de todos, polo que o Folión espallarase en moitos sensos. Este ano temos ampliamos un pouco o que é a festa. Xa non só se vai dedicar ao que é o Folión en sí, o desfile de carrozas. Este ano vamos empezar a festa desde as 5 da tarde. Nos vindeiros días imagino que vos iremos dicindo como vai ir o tema, porque temos que concretar unhas cousas, pero en principio desde as 5:30 a 6 xa vai empezar a festa, non só nos vamos centrar no desfile. Bueno, pois aínda quedan uns 20 días, máis ou menos, así que a xente ten tempo de sobra e non ten excusa. Sí, sí. O valor cultural e festivo complétase coa oportunidade económica que o Folión achega a algúns sectores no municipio. Iso pretenden facelo ver dende dentro e por iso a Asociación de Empresarios non dubidou en colaborar de algún xeito. Parecenos unha moi boa idea. Desde a asociación gustanos participar en todo o que sexa o pobo, todo o que repercuta no pobo. Neste caso, unha das festas, por non dicir a festa máis importante de todo o ano, tanto a nivel de cantidade de afluencia de xente como a nivel cultural, non? É a máis antiga do pobo. Desde a asociación queremos, como xa falou a nosa compañeira, dicir que colaboren todo o posible neste día do Folión. Desde a asociación podemos intentar que todos os nosos asociados decoren o máis posible os seus escaparates, engalanen todas as súas tendas, con algún motivo que sexa desta celebración, un carro, unhas xogadas, o que sexa, non? Un pouco animar a xente a xuntarse e a facer piña en torno a esta a maior festa de Chantada, digamos. Dende o colectivo poñeranse en contacto cos asociados para animalos a integrarse deste xeito no Folión, ambientando os locais xa dende os días previos.